A Mostra de Teatro de Ribeira incluirá este ano un total de 10 representacións, todas elas a cargo de compañías profesionais que traerán á localidade as súas últimas estreas. A actividade iniciarase o vindeiro 7 de outubro, prolongándose ata o 9 de decembro. Na mostra tomarán parte compañías de recoñecido prestixio, como é o caso de Redrun Teatro, Mala Sombra, Talía ou Berrabambán, entre outras. Ser accesible a toda a cidadanía de Ribeira un programa de luxo, sin que teñan que acudir pois ao que son as grandes capitais e as grandes cidades, non? Eu creo que é un programa que non o hai en moitos sitios e ademais pois sempre coas mellores compañías, con compañías punteiras como pode ser Talía, como pode ser Mala Sombra. As funcións recomendadas para maiores de 16 anos serán todos os venres ás 9:15 da noite no Auditorio Municipal. Como en edicións anteriores, poderase adquirir un bono por importe de 25 euros que dará dereito a asistir a todas as funcións da mostra, mentres que o prezo individual da entrada para cada espectáculo será de 4 euros.